Puf, que mareo. Vou botar por fora o almorzo. Pois xa chegamos. Isto debe ser Terra Branca, sen ningunha dúbida. Pois sí que vai frío aquí. Veña, imos explorar a ver se atopamos a Meredicesa e nos dá o que nos falta do cancioneiro. Sí, e que iso por fin nos sirva para curar a árbore. ¿Eh? Collelo bombo. Vou guardar o bombo na mochila. Esta porta está ben pechada. Non sei se poderemos pasar por aquí. Teremos que explorar polo resto da cova. Estes debuxos da parede deben ter importancia. Son figuras musicais como as que nos ensinou Ritmellón. Seguro que Meredith está aquí. Mirad os debuxos. Uns deben relacionarse co que hai por aquí á dereita e os dali co que hai polo corredor da esquerda. Sí, pero tede cuidado. Está todo xeado e esa auga dai... Se caemos morreremos de frío. Que eses son? Esta cova é moi rara. Pois é como se o vento que entra na cova fixese un ritmo. E fixádevos, hai algunhas figuras de ritmo no chan. Escoitade, a ver se aquí tamén son pistas. Mirade, parece que son eses cristais os que soan. Son 3 notas que se repiten. Se cadra, se os tocamos á mesma orde, poderemos pasar para premer naquela panca de atrás.
Levo aquí máis de 100 días eu soa. O único que agardo é poder preservar o coñecemento que teño neste libro. Esta cova é profunda, pero ideal para agochar os segredos que só alguén con amor pola música poderá descifrar. Tivo que poñelo ela, viviu aquí e debeu agochar algo final desta cova. Mirade, hai un libro e unha nota. Di: un bloque de xeo caeu sobre os 2 tomos que me quedaban no cancioneiro. A humidade acabou con eles, pero se o poder que nel residía te interesa, non temas. O poder do cancioneiro reside na voz da xente, nas súas historias, nas súas cantigas. O cancioneiro pode recompilalo calquera persoa que teña paciencia e ganas de escoitar. Pero se que falar teño do meu cancioneiro roubado, deixo un novo libro cos sacos das cancións que hai que recompilar para completalo, sobre un mapa dos lugares nos que conseguín as cantigas orixinais. Iso significa que xa non está o cancioneiro orixinal. Viñemos para nada. Sí, pero tamén significa que podemos crear un novo. E deixanos un mapa para axudarnos. Se imos a estes lugares, poderemos falar coa xente, preguntar por ela e polas cancións que lle traspasaron. Así poderemos anotalas aquí. E vos sabedes onde están eses 3 sitios que sinala o mapa? A verdade é que non teño nin idea. Teremos que volver a falar con Domingo a ver que nos di. Pois veña, volvamos a Useira. Por certo, sabíades que meu pai foi mariñeiro e viaxou a moitos lugares. Se cadra estivo neses sitios. E que foi o que lle pasou? Miña nai non quere falar nunca diso, pero creo que morreu por culpa dos melómanos. Por iso tamén lle teño moito medo ao bosque, pois penso que foi ali onde pasou. Vaya, como moita xente na vila, menos mal que xa non quedan. Veña, imos. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Menos mal, pensei que xa non regresabares. Está todo un pouco marrón, non? E aínda non é outono. A árbore empeorou moito e con ela todo o bosque aos arredores. Atopastes a Meredith? Non, ela xa non sei se volveremos a ver, pero atopamos outro libro. Non é o cancioneiro orixinal, ese creemos que se perdeu para sempre, pero con este poderíase facer un novo rexistro de cantigas. Mira, trae un mapa e os lugares onde ela recolleu as cancións no libro orixinal. A ver, sí, claro, isto é... Claro, así que aquí ten que haber 4. Segundo isto... Hai 3 zonas onde ela recolleu cancións. Unha é Cantares da Brétema, unha vila mariñeira chea de neuva. Para entrar necesitades unha frauta que disipa a bruma. Outra zona son as Illas Remuiño. É perigoso chegar ata ali, pero cun ukelele e algo de práctica poderedes calmar os remuiños que a rodean. Por último, Terra Branca, de onde vides. Oh, pero ali non había ninguén. Como imos conseguir as cantigas se non hai ninguén que as cante?
Non, pero lembrade que eu son de alí. E o meu irmán tamén era de Terra Branca e chegou a vivir en Oseira. E quen é? En fin, el xa aí que non está, así que nada importa. Que lle pasou? Os melómanos, xa sabedes. De feito, teño contas pendentes cun en concreto. Levo anos esperando a estar preparado para vingarme. Pero non sei se merece xa a pena. De todas formas, partirei na procura dese monstro, pola memoria do meu irmán. E logo, sabes onde está ese monstro? Sei, sí, unha cova non moi lonxe de aquí. Ali foi onde pasou todo. Pero ben, non quero irme polas ramas. O caso é que as cantigas de Terra Branca agora tamén as cantan en Oseira. Seguro que coñeceres algunha. A ver, deixademe mirar no novo cancioneiro este voso. Claro, as de aquí son as que trouxemos no tomo do cancioneiro orixinal que lle roubei a Meredith. A ver, a primeira é o Muiño da Laxiña. Non vos soa? Sí, esa foi a que as cantareiras tocaron xunta á árbore. Ben, pois xa tedes unha. Que máis? Ah, a Vasoira. Esta tamén a tiña no meu. Anotámola. E que máis? Ben, estas dúas... Esta é a dos 12 canciños. Xa escoitastes, verdade? Sí, cantou no Latami, unha rapaza que perdeu o seu can. Esta, Miña Fuciña Corta. Esa canta nas labradoras que andan na sega. Xa escoitamos tamén. Pois perfecto, xa tedes as 4 desta zona. Só vos falta poder viaxar a Sillas Remuíño e a Cantares da Brétema e conseguir as 4 que se sinalan aquí. Pero claro, para isto teredes que conseguir unha frauta para ir a Cantares e un ukelele para ir a Illas Remuíño. Falaremos entón con Travinsky a ver se nos vende eses instrumentos. Pois ben, eu marcho na procura dese monstro que vos falei. Se non volvo, confío en que vos echades quen de completar o cancioneiro e salvar a árbore. Para volver a casa podedes ir no barco, chegaredes moito máis rápido. A partir de agora, utilizade o todo o que necesitedes, ben volo gañastes. Ide por onde viñestes de Terra Branca, pero logo en lugar de dirixirvos arriba ao norte, baixade ao sur e seguide pola costa ata chegar a un río. Polo río poderedes chegar a Oseira. Moita sorte.